Bueno, hoxe está con nós Manuel Balín, unha cara moi recoñecida en Ribadeo, e, bueno, na comarca. Gracias por estar aquí, Manuel. Hola, boas tardes. Benvido. Gracias a vos por acollerme. Que tal estás? Ben, moi ben. Gracias por compartir este tempo con nós. Gracias a vos. Bueno, imos comezar. Quen é Manuel Balín? Bueno, pois unha persoa moi normal, cada vez máis vello. Parece que onte tiña 18 anos e xa fago este ano 65, non? Pero, bueno, con moitas experiencias e moi variadas. Unhas mellores que outras, como en calquer experiencia vital, pero, bueno, encantado destos 64 anos que levo de vida. E que recordos tes da túa infancia ou da túa xuventude? Pois mira, da infancia teño menos que da xuventude, pero, bueno, todo o mundo decía que era un traste. Imagínome que hoxe sería TDAH elevado a terceira potencia ou cuarta potencia, non? Moi traste. Ao mellor eu vivía no casco vello de Ribadeo e rompía un cristal e sempre era eu. Estuvera aquí ou estuvera con os avós en Lugo, pero sempre era Manolito da Rocha, que era como me conocíamos de pequeno, non? Entón, bueno, recordo de ser un neno de estar entre a xente e conocer a moita... Ainda sigo tendo, bueno, moita xente xa falta na calle Antonio Otero, que é onde me criei, non? Pero sigo tendo uns recordos e moitas amistades que cultivo día a día en Ribadeo e no casco vello fundamentalmente, non? E que querías ser de pequeno? Quería ser veterinario. Bueno, de hecho algunha volta, pero non vas... Pouco máis. Cerca das vacas, e iso sí, pero non. Pero gustaría ser veterinario, que pasa que despois a realidad fíxome aterrizar, non? Eu son de letras e a física, a química e esas cousas xa no instituto pois me costaba máis e, bueno, orienteime por outros derroteiros, pero, bueno, como decides vos, é verdad, acabei na natureza e entre vacas e... Cerquiña, sí. E encantado, además, por certo. Bueno, moi ben. Logo falaremos un pouquiño deso. Vale, perfecto. Estudaches en Santiago, non? Xeografía e Historia, teño que anotado. Estudiei Xeografía e Historia, especialiceime en arte e marchei da casa, bueno, daquela non era como agora, lóxicamente, non? Cando te vas a estudiar unha carreira no ano 80, imaginamos, chegamos a xente que non, bueno, salíamos de Ribadeo, pero pouquiño, non? E o primeiro ano, pum, golpe de Estado, 1981, golpe de Estado, e asustados ali, pasamos unha noite memorable. Non, nun bar, os de Ribadeo, que éramos moitos, de distintas edades, había os de 18 como nosotros, 19, 20, e xuntámonos no bar Landeira, en Santiago de Chile, e foi unha noite inolvidable por moitos motivos, non? Pero, bueno, o que quería dicir, nos sales de Ribadeo, basta estudiar unha carreira e hai un acontecimiento da historia de España tan importante, tan serio, non? Pois é como para empezar xa moi forte, non? Sí, forte de todo. E, bueno, pero insisto, eran outros tempos, non? Viñas 3 veces á casa no ano, tampouco tiñas moito interés en vir moito máis, non? Pero que non había outra. Collías un autobús para vir a Ribadeo, a 6 da mañá en Santiago e chegaba a 7 da tarde, co cual, o sábado, e volvías o domingo, o sea que non... Claro. Pero ben, é unha experiencia inolvidable. Marcoute moito esa etapa, non? A ver, eu cando me preguntan cando pasei ben, eu pasei no ben no cole, pasei no ben no instituto, moi ben, pasei no ben na carreira e sigo pasando ben, non? Disfrutas. Sí, a ver, a vida ten momentos mellores e outros peores, pero, bueno, pues, moi ben, eu pasei no... seguimos, por exemplo, os que fixemos o BUP xuntos, que daquela era BUP, pois seguimos xuntándonos a xantar unha vez ao ano, no mes de agosto, e vimos os 70, 60, 45, e temos moi boa relación. Eso está moi guai, sí. Eso nos comentaban, como que mantiñas as amizades de toda a vida. Sí, procuro, vamos, falta moita xente, que é increíble. Xa. Non sei se é que me fixo máis agora que como que ao ter 65 anos, pois, bueno, 64, ainda non teño 65, pero quero dicir, fixeste máis, pero falta moitísima xente, da nosa xeración faltan 12 ou 13 persoas, e seguimos cultivando, que é moi importante, non? Que pasa? Que, bueno, a ver, daquela, pois, era distinta, non hai... Eu penso que era moito máis entrañable. Había 3 institutos na Mariña, era Viveiro, Ribadeo e Mondoñedo, a xente de Figueiras, Castropol, Vegadeo, Tapia, viñan a Ribadeo, o sea que despois empezou Tapia, pero quero dicir, a xente cruzaba a ría na lancha, chegaban mollaos, pero literalmente mollaos. Había un día de salseiro e chegaban mollaos á clase, pero, bueno,
Eso tamén nos fixo que era unha comarca, nós temos amigos de toda a zona, o Claro. que é xa Cuenca do Eo, pois eso, veñen xuntámonos, seguimos tendo relación. Sí. E os teus primeiros pasos profesionais como foron? Pois mira, eu estaba de monitor, bueno, todo isto acabo a carreira acabo a carreira menos unha asignatura, que acabei no 85 a carreira e acabei unha asignatura de arte clásico que me costou un ano máis. Ai, foi aí dura esa. Bueno, non sei se foi duro ou circunstancias, pero bueno, no ano 85 era menos unha asignatura, pois viña para casa, non? E empecé a dar clases particulares. Cheguei a ter 100 alumnos de clases particulares. Que barbaridade, si no. Sempre conto o mismo, non? E non sei se a ministro Montero me escoitará esta entrevista, pero eu cobraba 3.000 pesetas ao mes a cada alumno. Bueno, os que pagaban, vale? 3.000 pesetas ao mes. E era, imaginadevos, pois, marchaba a Madrid sempre, son futbolero, iba ao teatro, o último fin de semana de cada mes no Alsa. Eres do Atleti, non? Son rojiblanco hasta la médula, sí. Unha cosa moi, máis que me encanta presumir de ser rojiblanco. Non digo do que son anti, pero bueno, tampouco pasa nada. Son fundamentalmente rojiblanco. ¿No? Entón, tiña, vos digo, 100 alumnos, daba clase no que hoxe o edificio As Galerías, aquelas que van desde San Francisco a calle Reinante, estaba o Colegio dos Hermanos. Deixábame un aula, tiña durante o día 100 alumnos, cheguei, bueno, 90 non sei gatos, non? Bueno, aí empezou a miña experiencia laboral en B, vale? E era, en paralelo, pues, monitor, fui un director do campamento da Devesa, do campamento juvenil. E veu un colexio de Ferrol, e fui un monitor con eles, e cazáronme, propuxeronme ser profe bueno, nun cole, nunha experiencia moi bonita, en Ferrol, no Colegio San Rosendo, en Canido, non? E estando en Canido, bueno, pues, empecé. Un día chamanme se quería ser profe de religión no Instituto en Ribadeo. E profe de religión foi o primeiro profesor non cura, o sea, seglar que tuvo a diócesis de Mondoñedo. E bueno, foi unha experiencia, botei os 14 ou 15 cursos aí, e depois, bueno, deixei educación e foi a outras actividades, non? Pero bueno. Eres religioso? A ver, é a frase típica, non? Si son católico, creyente, tal, practicante, pois non. Bueno, teño un irmão, sabedes, que, bueno, pois se cura e lógicamente sí, creo. Pero teño, por exemplo, hai un tema que me marcou moito, teño moito medo á morte. Bueno, que é un tema complexo. Non sei o que hai despois, pero son crente, vale? E o mellor non é, pois, é incongruente, por ser creyente, pero bueno, teño moito medo á morte, é verdade. Eu quero facer todo o posible por quedar aquí o máximo posible, estando ben, claro. Claro que sí, claro que sí. Pero bueno, non depende de nós tampouco, pero bueno, sí, son crentes, sí. Aparte de ser profesor en Ribadeo, tamén tiveche marcado nesta zona porque decidiche entrar en política. En que momento aparece a política na tua vida? Pois mirade, eu fui un votante de UCD e do CDS sempre, hasta que desapareceu. E un fin de semana desos que vos contaba, de ir a Madrid, bueno, pues chámame unha persona de Ribadeo que hoxe, bueno, pues non está moi vinculado ao que é o PP, que é Pablo Rodríguez, non? Estaba, daquela era un das persoas máis importantes que había en Alianza Popular, non? Entón díxome, oye, podo utilizar o teu nombre? Digo, bueno, depende para que, non? Non, hai que hai unha reunión de Alianza Popular e tal, e o marcho de Ribadeo sendo, bueno, pues un votante, e volvo sendo vicepresidente de Alianza Popular en Ribadeo. Chego a Ribadeo, falo con el, e, bueno, pues xa me presentan a Pancho Maseda e a Luisa Braña, mai bueno, José Luis Braña e de Campo, e entro en política. Entro en política moi despaciño, pero, bueno, aos meses pues, me propoñen ser candidato á alcaldía de Ribadeo, e eu digo que non. Digo que non, que, bueno, que eu voto unha mao, e, bueno, fixemos un equipo e conseguimos, bueno, pues, ir liando pues, xente que non estaba no PP. Un deles, e o máis importante, que eu creo que, bueno, foi o que marcou un pouco a miña vida política, era José Carlos Rodríguez Andina, non? Unha persona que, bueno, pues que non era do PP e acabou sendo candidato á alcaldía e posiblemente un dos mellores alcaldes que tuvo Ribadeo. Tamén tiña un bon equipo, as cousas como son. Non é, a ver, non presumo de min, do meu, bueno, facer, nin bon nin malo facer, non? Pero conseguiu facer un equipo de xente do casco urbano e das parroquias que, como sempre digo, o mellor que nos pasou foi que empatamos o bloque na primeira vez. Se lle ganamos o bloque na primeira vez, non durábamos, non tiñamos experiencia
éramos novos, eu con 20 e pico anos, Andina con 30 e pico anos, que era... E, bueno, e moita máis xente que nos axudou, lóxicamente, non solamente os que íbamos na lista, non había... Conseguimos, bueno, pues, captar a atención de moita xente. Ganamos a segunda vez que nos presentamos no 91 a primeira vez, empatamos a 5 co Bloque, con Eduardo Gutiérrez. Ganamos a segunda por minoría, con 6, e, bueno, e a terceira, pues, conseguimos casi 9. E tamén o teño moi claro, non? Levounos a xente á alcaldía por méritos propios e porque captamos e mandáronos a casa aos 8 anos por méritos propios. A soberbia, vamos, na cual me incluyo, lóxicamente, non? Cando estás a 8 anos e estás moi aposentado, pues, decíame amigos meus, decían, vándamos para casa, e dicía, bueno, pues mira, despois faltame dormir no concello, o resto... Entón, se queren, pues, que lles den, así, nese plan así prepotente, non sei, e mandarnos para casa a primeira de cambio e con toda a razón do mundo. Xa. E daquelas que era para ti o Partido Popular, e a día de hoxe sigues vinculado... Sí, a ver, eu insisto, eu votante de UCD, bueno, son unha persoa que se pode chamar de dereitas, pero moderado, falo políticamente, despois de carácter xa é outra cousa, pero políticamente moderado, e bueno, sentíme moi a gusto, moi a gusto. Estuve bueno, fui un candidato no 2011 á alcaldía, e a partir de aí, bueno, pues, con o alcalde actual, pues, a primeira, eu sempre comento, e non sei se pode decir, pero bueno, eu digo sempre, non? A teta izquierda política dinlle eu, a dereita posiblemente lle deu Andina, pero, insisto, a izquierda eu e Andina a dereita, non? E, bueno, o que é Dani hoxe é porque o currou el, non a parte de... Pero, bueno, botamos unha mão inicialmente, non? E eu cheguei a ter algunha diferencia con el. Na primeira legislatura estuve bastante distante, non me gustou, bueno, o modo en que se fixo o cambio de candidato, e, bueno, a día de hoy teño que dicir que, bueno, un día sentámonos, falamos, el sabe que eu son do PP e son fiel, que son unha das cousas que políticamente me gusta destacalo, porque é verdad. E creo que, bueno, pues, hoxe estou votando unha mano que podo, que non é nada. A ver, en temas culturales, sino que e falar, tomar un café e pouco máis, non? Lóxicamente, nin aconsellar, nin nada deso, non? Porque están nunha boa línea. Todo o mundo decía que son moi novos todos e sin experiencia, pero todos empezamos igual. Sí, como sempre, Dani sí empezar de tiña cero. experiencia, pero o resto do equipo, e hai un equipo bon, e, bueno, a xente está percibindo, independentemente de que pasen as eleccións, pero, bueno, eu, PP, FUN, sigo sempre votante do PP, lóxicamente, non votei nunca nada que non fora PP, non? Era un tema que queríamos falar, que queiras que non, a nivel política sempre que somos moitas persoas, somos de opinións diferentes e sempre pode haber diferencias, por así dicilo. Era que nos puxeras un pouquiño de contexto sobre que pasou nesa situación na que comentabas que como que hubo un pequeno rifirrafe con Dani, o co partido. No, a mí non me gustou, a ver, que había un candidato que non entro a valorar, que era Suso Penabaz. E a mí o que me extrañou daquela é que as dúas persoas que eran uña e carne e estaban sempre xuntos, pois que, bueno, que máis ou menos, e ao mellor exagero un pouco, non? Que Suso se enterara pola prensa de que iba a ser o candidato Dani, non? Non, a mí non me parece normal. Xa. E que a mí non me gustou nunca. Eu na nosa época, pensade que o presidente da Diputación, que era o presidente do partido, que era Cacharro Pardo, que todo o mundo falaba de que era un cacique, que non sei que... Nunca jamás se meteu na confección das listas, na nosa época. Incluso, si nosotros queríamos, pues, imaginadevos, queríamos fichar un médico, falábamos con él para que nos botaran a mão, pero non ao revés. E eu creo que na época de Dani, na época de Suso, impuxeron un pouco a Dani para apartar a Suso. Non digo que fora ni bon ni malo, vale? Pero, bueno, pudiose facer o mismo, pero de outra forma, non? Según o teu criterio, que foi o mellor e o peor do goberno de Andina? A ver, o mellor, moitas cousas. Tamén é verdad, a ver, eu se vos empezo, eu fui un candidato no 2011, e un dos por primeira vez se puxo unha lona destas publicitaria, non? E puxemos varias. Unha delas era os feitos de Andina, da época de Andina. A ver, 80 vivendas sociales, o auditorio, que sea a Casa da Cultura renovada, a Casa da Xuventude,
non sei, é que tamén é verdade que as carencias eran moitas, moi grandes, non? E tamén é verdade que había todo a favor, Diputación PP, o Goberno Central PP, a Xunta PP, e depois había personaxes como Gamallo Fierros, como, eu que sei, xente que conocía pois, cercana a Fraga e que, pois, que nos botaban a mão, non? E fixemos moitísimas cousas, pero, bueno, a ver, deuse unha volta. Foi, eu creo que a primeira vez que hubo un auténtico equipo de traballo. Andina, un bon alcalde, bueno, eu non teño nada que falar mal de Andina, todo o contrario, non? Nin podería, non? Pero, bueno, delegaba, co cual éramos concelleiros, delegados, pero de verdad, o sea, cada un tiñamos a nosa... E eu creo que fixemos un bon equipo, non? Pero insisto tamén, o que dixen antes, mandarnos a casa cando empezamos a relajarnos, non? E iso non... Está moi ben 8 anos e nada máis. Entón, podes facernos un análise actual, da política actual, baixo a túa opinión como político? A nivel local? Bueno, a nivel local, a ver, non... Eu vexo que están facendo ben, creo que están traballando moito, con todos, con erros e con acertos, non? Pero todo o mundo, incluso, a ver, os alcaldes en Ribadeo duraron, a normal eran 8 anos, excepto Fernando, e eu sempre digo, a ver, Fernando é un alcalde, Ribadeo é un pueblo do PP, as eleccións, falo en general, eleccións autonómicas, eleccións nacionais, arrasa o PP, arrasa, literalmente arrasa. Estás sendo moi valiente dicindo esto, Sí. Non, sí, arrasa. Que pasa? Que Fernando fixo cousas ben, senón non sería alcalde de 16 anos. Tamén pode ser que os candidatos que estuvemos enfrente non chegáramos á altura dele, que tamén é verdad. Pero, bueno, a ver, a xente sigue sendo PP. E el, bueno, pues, foi alcalde porque votou moitísima xente do PP. E con todo en contra. O sea, era Diputación en contra. Que pasa? Que, bueno, pues, a xente tamén se cansa. Dani deu a tecla na primeira legislatura, bueno, pues, na primeira legislatura que estuvo na oposición el. Pois empezou a reducir diferencias. Tamén é verdad que Fernando, eu estou seguro que non se presentou, pero segurísimo, porque sabía que non iba a ganar. Podía gobernar, ganar non iba a ganar. Entón, vaise pola porta grande, marcha, o feito é que deixa a Pablo Vizoso pues, 3 meses antes. Se tes decidido facer algo así, déxalo 2 anos antes para que se vaya rodando e seña candidato. Xa. A día de hoy, como vexo o presente, a ver, non teño dúda de que vai a ganar outra vez o Partido Popular. Non sei, hai novo candidato no BNG, pareceme unha boa persona, pareceme un rapaz, non sei políticamente, pero, bueno, tampouco é aire fresco, vale? E me parece ben. O PSOE, non sei, falan de listas e falan de persoas, pero, bueno, entre que arrancan e tal, Dani ten unha ventaja e están facendo ben. Seguro que teñen xente que se queixa e que hai erros, pero, bueno, eu creo que está facendo ben e non creo que teña dúda en revalidar. Eu acertei, en un son de quinielas, acertei plenamente o resultado das anteriores eleccións, Sí? Sí. Hai xente que o sabe, xente que non é do PP, que me preguntaba e dixen apunta. Pois apuntamos agora. Fai unha quiniela po ano que ven, a ver Pasa se que son 17, acertamos. ahora xa é máis complicado. E se queres poñer aí un candidato do PSOE, tamén. Oi, é interesante. Non sei quen vai facer o PSOE. Pasa que, bueno, que apuren porque senón... Son horas, non? Sí, Espabilen. a ver. Pero, bueno, tampouco son nadie para meterme na cantidad, nin quero meterme, non? Levan tempo sin acertar, E, bueno, eu non sei, os últimos candidatos, hai unha cousa que falábamos antes, eu son bastante visceral, non? E, a ver, entro un elefante como en cacharrería, pero depois, é verdad que depois reculo e pido disculpas, pero non vale para nada, porque si entras así pues, fuerte, a mí se me dicen, cando estaba no goberno, vas a tomar un viño, vas a ter relación con algún personaje como Eduardo Gutiérrez, como... Así, a xente, con Fernando tuve unha relación moi boa, eu sempre comento como anécdota, fixamos 2 viaxes institucionais ao Uruguai e compartimos habitación, estando el sendo oposición e o goberno nunha e ao revés na seguinte, quero dicir, eu teño unha relación, non son íntimo amigo, pero teño unha boa relación con ele. Eduardo Gutiérrez, eu cando fui un candidato no 2011, esa legislatura do 2015, para min foi a máis cercana a todo o equipo. Salíamos dos plenos, discutíamos, dábamos leña, e depois salíamos a tomar un viño. Salía o candidato da UPRI, salía Eduardo Gutiérrez, salíamos varios concelleiros do bloque, salíamos varios do PP, sin ningún tipo de problema, non? Entón, a ver, as relacións a min en política local non tuve en ocasión, que esa foi unha das miñas penas, non? Son tan bon como a moitos, e falo dos do PP, vale? Son tan bon políticamente como a moitos que están en cargos que levan
prácticamente toda a vida, non? Hai xente que naceu para ser director general e diputado. Eu non pasei de concelleiro, pasei non moi ben e disfrutei, pero, bueno, con isto quero decir que moitas veces non é que señas vos ou non señas bon, é que te cruces no camiño de alguén que te leve. E se ese que te leva inteligente, leva xente boa. Ou xente que moi mediocre para que non lle faga sombra. Eso é fundamental, non? Pero decíamos eu que, bueno, a mí se me dicen eso, vas a tomar non. E tuvemos unha relación moi boa. Eu creo que a línea roja que non se debe cruzar nunca en política, e na local moito menos, é a vida personal. Eu podo facelo ben ou mal políticamente, podesme criticar, podesme o que ti queiras. A miña vida personal non. E eu, sempre que pasou eso, fun directamente á fuente. Como son moi visceral, pois non atallalo e depois tuve problemas algún día, pois discutín e incluso teño, non sei se moitos concelleiros, a mí botáronme dun pleno, o alcalde, sendo Balbino Pérez Vacas, botoume dun pleno e enfadadísimo, marchei do pleno, botoume, chamou a policía local, sí, por unha... E non me arrepinto en absoluto dese día, tiña toda a razón do mundo. Volvendo un pouco máis a teu traballo político, unha das cousas que impulsaches en Ribadeo foi todo o que é a zona do Camiño de Santiago. Podes contarnos un pouco como foi? Sí, a ver, era concelleiro de Cultura, era licenciado en Historia, e tiñamos un grupo de xente, con Roberto Rodríguez, que era tamén de Historia, Manolo Díaz, que era o secretario do Concello, que era abogado, fixamos un grupo de... Puxéronos en contacto cunha asociación de amigos do Camiño de Asturias. Hai dúas personas que teñen... Nos impulsamos o Camiño Norte, non? O Camiño Norte na provincia de Lugo. Bueno, na parte galega. Pero había dúas personas que xa morreron os dous, Cándido Sanjurjo, unha persona de Abres, un señor maior, un autodidacta, pero unha boa persona e moi, o sea, moi preparada, non? E Joaquín Milán del Gocho, o pai do que é agora famoso polas fotos. De Josequín. Pois tuvemos reunións e animárnos a empezar. Empezamos a divulgar o camiño. Había moita documentación. Documentación me refiero a publicación sobre o Camiño Norte, non? E empezamos a dar charlas e aí empezamos. Personalizamos o camiño e somos uns dos que empezamos a ir polas casas, falabas por Cubelas e, non, pois o Camiño de Santiago é polo Cebreiro, aquí non, que Camiño de Santiago? Entón, empezar un pouco a divulgar, non? Claro. Era recopilar información e divulgar. Eu creo que foi, bueno, pois unha labor que deu os seus froitos, non? Outros dedicanse agora, pois, a inventar camiños de volta, cousas desas que, bueno, que eu creo que non é... Falo do camiño de volta, non falo de nin de outras rutas novas que pode haber, que, a ver, sí, no, a ver. peregrinos hainos en todos os sitios. Exacto. Os peregrinos de fora viñan embarcados, igual que desembarcaban en Ribadeo, desembarcaban en cualquier punto da costa. Claro. E os peregrinos documentados, preguntades a Juan Pacios, o responsable do Centro de Intervención do Camiño Norte en Mondoñedo, e que fixo unha investigación, saca os peregrinos en todos os sitios, non? Pero, bueno, depois hai outra serie de intereses tamén, non? Claro. E actualmente estás ao fronte do CFA Pedro Murias. En que momento profesional te atopas? Pois mira, volvín á actividade. O sea, eu disfrutei moito cando fui xerente comarcal. Foi unha etapa do 2001 ao 2011 que, bueno, pois, disfrutei, a ver, pasei de estar no instituto, que a mí gustaba moito dar clase, levaba a parte cultural, a parte de dar a clase era unha asignatura que che permitía, estudiaban, e, bueno, creo que non suspendín a naide na miña vida no instituto, non? A fin de curso, nas evaluacións, non? Pero quero dicir que, pero era unha asignatura que che permitía máis cousas, non? E depois, bueno, pues, a historia, eu lóxicamente ceñíme exclusivamente sempre o temario, non? E a historia da religión, o ciencia e religión, quero dicir, non é esa imaxen de que catequizas e que a catequesis é unha cousa, as clases de religión son outras, non? Sabendo perfectamente o que é, non? E depois eu tiña o 100% dos alumnos, falamos de, mellor, de 400 ou 500 alumnos, no Instituto en Ribadeo. Había moi poquinhos de ética, que daquela era ética. Depois colaboraban, organizaba a Semana Cultural, quero dicir, empecé a ter un pouco de relación noutros ámbitos, non? Iba de excursión con eles a Mallorca, hasta que se me quedou dormindo un aeropuerto en Mallorca e non volví. Ai, Dios. O actual director da Escola de Música, Hugo, Sí. quedoume dormido no aeropuerto, pero, bueno, é moi longo de contar, pero ao final é que verdad quedou dormindo. Ai, madre, Vaya susto. Eu penso que todos os profesores que van de excursión deben de ter algunha anécdota destas curiosas. Eu fui 7 anos seguidos, eu chegaba a Mallorca, ao Arenal, hombre gallego, outra vez por aquí e tal, non? E iba con eles, non? Algún ano fui un sol, e depois acompañábame outro ilustre profesor de instituto, Manel Yáñez, que fomos os dous, e, bueno, e ese ano, pois, quedou nos dormindo no aeropuerto.
Foi unha anécdota, foi moi duro. Home, que vaya susto. Pero moi duro. Os pais, para min, pero bueno, hoxe en día está por aí, vamos, Sí, sí. e reímonos da anécdota, pero bueno, eu non volví máis a discursar. No, que vaya susto como para volver. Ainda tardache 7 anos en ter un No, susto así. foi ao final xa, foi ao final. Por eso. Para rematala. Sí, pero non sei que me funda... Que tal ahora en Pedro Murias? Sí, no, decíamos que volvín a traballar literalmente, non? Gústame, para min é todo novo, son o que menos sei de verdade, non digo como falsa modestia, eu son o que menos sei desos temas, pero bueno, hai un equipo de traballo que xa había, e estamos intentando, bueno, estamos un pouco mellor que estábamos, pero casualidade, quero dicir, aparte de que non é que chegue unha persona, non, darlle unha volta e temos apoio, é verdad que a Cal está nos apoiando un montón, o feito de ter unha residencia, pois, é un antes e un despois, que solamente temos 6 personas na residencia de 21 plazas, pero bueno, foi o primeiro ano. Onte estábamos todo o día onte estábamos todo o día en Ourense nunha feira e, bueno, pois a xente preguntaba que eran os centros, os CFAs, que son 6 en toda Galicia, non? Temos a parte da agroecoloxía, que se dá moi poucos sitios e que nos costa máis. Quero dicir, a ver, volvín, non tes tempo a non deixar de estar en acción, non? E, bueno, para min, é máis, eu xubilábame este ano, pedironme e medio me convenceron e deixéme convencer e pedín a prórroga dun ano, ou quedarme un ano máis, o cual... Eso é boa señal. Sí. Sí, pero bueno, un ano máis, a ver que pasa. Para que non sepa un pouco como definirías o que é Pedro Murias exactamente? Unha banqueta de 3 patas, onde hai nunha pata hai enseñanza reglada, son 2 ciclos de formación profesional. Nós somos, e o digo, é literal, somos a rama agraria do Porta d'Auga. Nosotros estamos académicamente adscritos ao Porta d'Auga, na parte de educación reglada. Son 2 ciclos de formación profesional dual intensiva. Eso significa que os alumnos fan prácticas en empresas e cobrando un sueldo. 3 meses no primeiro curso e 5 no segundo, e con unha, bueno, non solamente aquí, sino con unha altísima porcentaxe de inserción laboral. Que pasa? Que son ciclos medios e hai xente que quere facer o superior. Entón, bueno, pero ben, vamos, este ano tuvemos máis de 30 matrículas, co cual... Carai, non ben. Bueno, non é moito, pero... Pero pouco a pouco, jolín, tendo a residencia como apoio, que ao final a xente pode animarse. Despois hai outra pata que é moi importante, nos ali traballamos, hai profesores de Consellería de Educación, profesores de ensino secundario, da rama agraria, hai técnicos que son ingenieros forestales ou agrónomos, e entón hai un claustro de 9 profesores, 9 máis o director. Non hai jefe de estudios, ali é todo, o equipo directivo é unipersonal, non? Que boa falta fai que vayan facendo, que vaya un secretario, pero bueno, ben. E somos 10 personas que, bueno, pues que tratamos de levantar un pouco o centro, non? Hai un bon equipo de traballo, despois hai xente na finca, hai cociña, non hai catering, quero dicir. E o que dicía antes, volcouse a Cal, volcouse con nós, pois renovamos prácticamente a cociña enteira, a residencia enteira, a lavandería, o sea, quero dicir, hai unha aposta seria e eu creo que estamos intentando, bueno, pues estar á altura e estamos conseguindo, pero sin tirar cohetes, non? Insisto, primeira pata da banqueta, esa. A segunda, con estos técnicos, o que se chaman os campos de ensayo e campos de demostración. Hai unha, bueno, pues plantamos 17 variedades de tomate, e de tomate galego, das 19 que hai oficiales, e vese como funcionan, bueno, pues vais facendo un seguimiento, como funcionan as diferentes razas de tomate. Ahora mismo, por exemplo, hai un campo de mazás de sidra, e, bueno, e depois hai o que é a horta, non? Non é o 100% do que necesitamos para o comedor, pero somos bastante autosuficientes. O tema de horta témolo, depois matamos un xato para ter carne dali, temos vacas de carne. Este ano outro centro, pues, mandaron os porcos celtas e temos, bueno, quero dicir que temos a despensa chea e sempre para outro, bueno, pues, sendo máis ou menos autosuficientes, claro. E aparte que ao ter a agroecoloxía, pues, todo o tema de horta, os alumnos ven como se plantan e, bueno, e ven un pouco a práctica do que se van a encontrar cando eles teñen a súa propia actividade. E despois a terceira parte da banqueta, o que chamamos formación continua. Damos cursos, organizamos máis ben, que non buscamos sempre, pues, profesorado de fora, non? Contratamos xente de fora. Pois o que se chaman os títulos habilitantes de fitosanitarios, os carnés de sulfatarlo, benestar animal,
E desde fai 2 anos pois, facemos talleres de poda, de repoblación de produción de planta, de inxerto, de tema de mel, cogumelos. Temos unha queixería, que temos unha aula de lácteos que xa lle gustaría ter unha queixería profesional o que temos ali. Que é unha pena que hai moitos interinos no personal que temos. Entonces, cando había 2 persoas que facían queixo, marchou unha e bueno, pues sempre temos que acudir a un queixeiro externo para poder... Xa. Pero o ideal é temos peticións de colexios de primaria, porque os nenos veñen, fan o queixo e levan o queixo para casa. Pero non podemos facelo porque non... É que eu creo que de pequena fora. Sí. Eu creo que de pequena Sí, fora sí. co colexio, si, Sí, sona meter fotos en Pedro Temos moitas Núñez. visitas de cole, porque, bueno, tamén é un sitio moi bonito, está moi Sí, ben sí, cuidado. espectacular. É unha... Un edificio espectacular, Sí. o prado todo está coidadísimo Eu encima. fun as 2 últimas xornadas de portas abertas e encantoume. Sí, Botas sí. por ali a mañá vendo absolutamente de todo, Todo. e cada actividade super dispar unha da outra. Moi interesante. O que é unha pena é que eu sempre digo o mismo, que a xente de Ribadeo, e a de fora moito máis, non sabe o que ali hai. No. Eu penso que non, que é Xente como o non gran sabe. descoñecido. Eu cando ven unha persona diceme, oye, pode, ven. E tú di o que ves nada máis. Con que digas o que ves, eu estou seguro que é a mellor propaganda que nos poden facer. Sí, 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 tal Decir cual. o que se ve, o sea, a ver, son 14 hectáreas, todo un ecolóxico, a ver, hai 4 persoas que cuidan a finca e que a teñen impecable. Espectacular, o sea, es que está increíble, a e finca depois está entras cuidadísima. nunha avenida que ves ao fondo un edificio, bueno, pues, tradicional e patrimonial, un aire indiano, ves uns árboles de 100 anos, que entras por unha avenida con cipreses de 100 anos, que temos, por certo, que temos problemas porque se nos caen ramas, pero ramas gordas, como... Entón, temos agora están evaluando, bueno, pues, o estado en que están e as posibles solucións para que non vaya peor, non? Pero é unha pena que... Pero, bueno, o centro é unha maravilla. E, pues, tes posibilidades de, bueno, pues, de vivir ali, de xente que estudia. Eu creo que vai... Xa demos unha serie de pasos adiante, eu creo que é irreversible. Vamos a ir a máis, non? Si como nos teñen... Parece que hai a idea de darnos un terceiro ciclo, que é o de ganadería, para pechar o círculo, que creo que, bueno, pues, podía ser unha... Interesante, sí, Agroecoloxía, o tema forestal e ganadería, pues, sería importante. Pues sí. Entón, bueno, a ver, que supoño que lle tocará xa outra dirección. Sí. Falabas antes das 30 matrículas que nos sorprendeu positivamente. Tú non parecías moi convencido, como que querías máis. Non, a ver, non máis. Eu cheguei, había 6 alumnos cando cheguei. Jolín. Entrei en setembro do 23, pero non, a ver, non estou dicindo de que Xa. gracias a mí, non, No, en no, absoluto, pero non. co tempo tamén, sí. Había 6 alumnos de segundo, ningún de primeiro. Pois queríamos che preguntar que oportunidade ves real no sector agrario, rural, para a xente nova? E tamén, que pensas, porque considero que fai uns anos, sí que a sociedade nos decía como que era mellor tirar cara a outro tipo de estudos. En cambio, hoxe parece que volvemos a apostar polo sector primario, polo mundo rural. Polo agrario. A ver, eu creo que son 2 ciclos moi diferentes os que temos, vale? O tema forestal vai solo. A ver, a actividade forestal na zona e hai xente que necesita, o sea, maderistas que necesitan profesionais. A ver, un ciclo destos non che dá a formación total, non? Pero, bueno, o feito de que vayan ás prácticas teñen unha remuneración que tamén é un atractivo para os alumnos, non? Van ás prácticas e conocen a realidade. A ver, non fan o primeiro día, non empezan xa pues, a pinchar árboles, non? Pero, bueno, son empresas nas coas que temos un convenio, que son empresas serias, que aparte de acollelos, pues, axudan a formalos, porque hai un tutor na empresa, un tutor... Entón, creo que, decir, o tema forestal, bueno, pues, vai solo. Máis complicado o da agroecoloxía, non? Pero, bueno, decides vos, é verdad que hai un cambio de... Eu creo que antes da pandemia e despois da pandemia, incluso, non? A ver, a xente, pues, que vive nas cidades, pues, tende a ir a, bueno, pues, a natureza e depois, por outro lado, fai falta un relevo xeracional no tema que non é fácil, Ahora mesmo hai estes días, pues, o tema do precio do leite, quero dicir, non é seguir, non? Tú sigues, non, que pasa? E hoy ter unha explotación non é ninguna broma. Claro. Porque hoy non é tirar do teto manualmente, é facer, bueno, pues, unha inversión importante, non? E para que che seña rentable, tens que ter moito gado e con un equipamento fuerte, É moito traballo tamén. Pero, bueno, hai xente, o día que estuvemos na feira esta de Ourense, pues, había, a mí o que me sorprendeu, xente, fundamentalmente xente do rural, pues, que tiñan ganado na casa e que pretendían seguir, e querían formarse, non?
Hai ciclos destos de agraria, o tema de ganadería, pero ganadería superior, que ven sendo titulación de auxiliar de veterinaria, non? Que moita xente, bueno, pues, aposta por eso porque, bueno, pues, o ter vacas na casa e tamén che permite, se queres, acceder a veterinaria, non? Eu creo que a pouco que nos esforcemos entre, bueno, a Consellería eu creo que ten claro, teno claro, non? A pouco que salga ben a xente vai a ver, e os ciclos van ir para diante. Sí. Que pasa? Que, por exemplo, no tema forestal, está Ribadeo, está Mondoñedo, en 70 km, está Castro de Riberas de Lea, cada un cos seus niveles, non? Xa. E non hai alumnos para todos. Claro. En Ribadeo levamos 2 anos un poquinho máis, en Mondoñedo menos, e bueno, facemos moitas veces competencia nós mesmos, non? Pero eres optimista de cara ao futuro? Sí, pero sobre todo por unha razón, non? Porque, bueno, aparte de que a xente, pues, xa ven, non? Pero nós non podemos vivir de espaldas a Asturias. Nós estamos moi mal colocados, estamos no córner de Galicia, non? Eu sempre digo que non, pero non podemos prescindir. De feito, temos empresas de Asturias que están no convenio, e temos alumnos asturianos. Nos facemos unha campaña, visitamos a donde nos invitan, mandamos correos, ofrecémonos e nos invitan, e temos alumnos de Tapia, de Vegadeo, da Caridad, bueno, pues, quero dicir, e iso pode ser. O único centro parecido ao noso que hai en Asturias é en Tineo, e non é exactamente o mismo, non? E a zona ten un potencial importante, non? E aparte o tema ecolóxico, pues, que ten un valor engadido, e incluso a nivel económico, pues, ten un atractivo maior, non? Exacto. Pues eu penso que sí, non sei as circunstancias. Con este mundo é cambiante, un día aparece Trump, que tira unha bomba e cambia a nosa pepeta. Exacto. Pero bueno, quero dicir con eso que sí, o futuro eu penso que é bon, non? E depois os mimbres temos, é unha pena, o centro que temos que esteña infrautilizado. Claro. Temos medios, non hai que facer unha inversión enorme de facer un centro, non? Temos profesionales vos. Bueno, outro tema do que falábamos é que podría ser un problema, por así dicilo, é que existe xa a necesidade de fixar a poboación no rural un pouco, porque xa tiramos pas cidades. Crees que centros como Pedro Murias poden ser parte desa solución, que poden axudar a que a xente decida quedarse no rural? A ver, é un arma non, é Unha ferramenta, quizá. Unha ferramenta, mellor, sí. Unha ferramenta, sí, pero, bueno, non solo, non? Claro. Hai moitas cousas que hai que cambiar no rural. Sí. E nós vivimos no rural, porque vivamos en Ribadeo toda a Mariña. No, dende logo. Non, pero, e estamos encantados, quero dicir. E temos... Falo de cidade, Sí, refírome sí, Madrid, sí. Barcelona, claro. A ver, o que non pode ser é que te vayas a un sitio rural e que non teñas internet, por exemplo. No. Entón, hai un montón de circunstancias que rodean a España vaciada, claro, que falan. Claro, hai moita cousa. Pero claro, quen aposta, non sei se antes o huevo que a galiña, faz cousas para que veñan ou teñen que vir para que fagas cousas, entonces, pero bueno, a ver, é que eu creo que non vai a quedar outra, e a xente necesita, o sea, a voraxine dunha cidade, falamos xa, por exemplo, eu creo que aquí non se percibe, pero baste a Madrid, ou baste, sí. Eu Madrid encántame, eu vou a Madrid encantado, pero claro, porque a vez que vou, pois vou a... Pero a Atleti. No, entre outras cousas, sí, pero aunque vayas a unha reunión, vayas a traballar, pero bueno, non tes a presión de ter que coller o metro, non sei, que o coche, non sei. Ai, sí, non. Claro. E eu sería, de verdade que o digo, a mí encantaría vivir en Madrid, pero bueno, seguro que mellor o ano arrepentíame, non? te cansas, sí. Pero bueno, é perfectamente factible que unha combinación entre as dúas cousas, non? E a ver, a zona rural é unha maravilla. E o teletraballo hai un montón de posibilidades, non? O teletraballo ben feito, claro. Sí, logo. Pois non sei se... Pero o mellor non queda outra, que non queda outra. Xa. Queríamos coñecer agora a túa parte máis personal. A ver, explícanos, como é un día na túa vida? Pois os últimos 2 anos e medio moi ajetreada, madrugo moito, durmo menos, pero bueno, a ver, como calquer persoa, teño unha rutina, non? Sí. Hai unha cousa que me fai saltar a rutina, que teño un cativo de 10 anos, non? Temos un fillo adoptado, un neno africano, que supuxo un antes e un despois, pero para todo, para ben e para mal, quero dicir, para mal no sentido de que, bueno, pues hai días que tiras, bueno, pues para un pouco, pero bueno, e depois é traballar, bueno, disfrutar o que podes. A miña muller é profe de institutos, a profesora Navia no instituto, eu estou aquí, e depois o resto é o cativo, non? Por as mañás traballar, collemos o cativo e depois, bueno, pues procuramos ir... Volvimos a estudiar todos, non? Porque agora hai que axudar. Claro, claro. E además nunha situación como, a ver, o tema da adopción, que sería para falar
unha tarde inteira, non? Xa. Pero Dani, que se chama Dani, Te iba a preguntar como se chamaba. Chamábase así, chamábase a Dama Daniel e... Daba Daniel. A Dama Daniel. sí. Cando fomos a buscalo no coche íbamos e digo a miña muller chamarase Manuel, non? E xo non. E digo, pois Daniel tampouco, porque Daniel era o abuelo de miña muller, é meu cuñado, e, bueno... Era mucho Daniel xa. Que casualidade tamén. Chegamos e chamamos a Dama Daniel, e quedou a Dama Daniel. É que foi unha Pois que adopción nacional ou No, internacional? internacional. Claro, É de claro. Burkina Faso. Xa, É non digo internacional, como... é moi dura, moi dura. Claro, como hai xente de procedencia deses, bueno, dese continente que tamén nace na península, pois No, preguntar. Isto Sí. foi, bueno, pues, nada, ir a buscarlo, estuvamos alá 20 días e De onde é ese? de Burkina Faso, do que era antiguamente o Alto Volta, o país máis pobre do mundo, con datos. Xa. E, bueno, nun orfanato eu traía os 80, que había ali 80 cativos, traíos a todos. Xa, Home, normal. imagino. Pero, bueno, pero foi moi duro, moi duro. É O que tema da ten- adopción é moi sí, dura, moi dura. xa. É moi Xa, de feito, gratificante. parecenos como un tema un pouco invasivo, moi personal, entonces... No, a ver, a mí gustame contar a experiencia porque a mí gustaríame que a xente optara por... Claro. Hai moita xente que ten fillos biolóxicos e adopta nenos, non? A ver, é moi dura por un... A ver, son moitos anos, noutros foi un proceso de 5 anos. Tamén nos colleu maiores, quero dicir. A miña muller ten 57, cumple mañá, precisamente. Non sei se lle gustará moito que digas a súa edad. Non ten que ver. Pero quero dicir, no, a ver, quero dicir que nos acordamos tarde. A miña muller traballou sempre en investigación, estuvo fora de España e, bueno, eu son moi nenero, me encantan os críos, joder. E, bueno, pues, decidímonos nunha época pues, a ter biolóxicos e, bueno, pues, non saliu ben e decidimos ir á adopción. E, bueno, fixemos os cursos de formación, que tens que facer unha formación, que esa formación fundamentalmente para que desistas de adoptar, non? O sea, como someténdote a unha presión e, bueno, para que salgas airoso e te decidas, non? E daquela viñan todos os nenos que hai en Ribadeo e eran etíopes, todos. E pechouse Etiopía. Entón dixernos, Burkina, bueno, pues Burkina. E que tempo tiña, Dani? Cando sabedes que é un xuicio, un xueza adxudicamos un neno, non? Así, na mellor que adxudicar. Tiña 2 anos e medio, mandarnos unha foto, estuvemos 2 anos sin poder ir a buscalo. Ai, Dios. Jo. Pero cando chegamos, o día que comimos, porque che deixan a primeira tarde ao ver ao orfanato, e estás unha tarde con él, entón mirábamos un outro, non nos parecía o da foto, parecíanos moito máis grande o da foto. Pequeniño. Ai, sí. Sí. Tiña 4 anos e pico. Que pensache cando viche por primeira vez? Non sei, tiñamos tantas ganas e depois estuvemos porque tens que convivir no propio orfanato durante uns días, non? E era todo coa nai, o me tirábame cousas, comigo non quería ser, estaba medio agobiado, pero parece ser que depois é o loxe, é o habitual, non? Cando é unha nena aferrase máis á parte masculina, pero, bueno, vosotros pensade no centro de África, o sea, un sitio... Claro. Un paisaxe espectacular, como unha sabana pura dura, como Memorias de África, tal cual, non? Que para andar 60 kilómetros, 3 horas e pico, nun coche. Fomos solos, que normalmente van varias familias, nosotros fomos solos. Carai. Salimos, avísanos un viernes que salíamos un lunes, sin avión, sin nada. Bueno, unha película, unha aventura para contar para 2 programas como este, ou 3 ou 4. E chegamos ali e, bueno, pues, esa tarde estuvemos con él, depois convivimos con él, depois quedamos no país, este quedaron uns días, non? E, bueno, aí xa empezou a haber un feeling, son súa nai, fundamentalmente, non? Moi ben. Hoxe temos comigo reñe máis, coa mai menos, pero e é verdad que é unha maravilla, pero unha maravilla auténtica. O sea, o adoptar, insisto, é moi duro, porque para nosotros además o proceso foi moi longo. Canto tempo foi exactamente? 5 anos. 5 anos, exacto. Pero que encima deu en quiebra, sabedes, bueno, o tema da adopción internacional está moi ben estruturado, non? Sí. É o Goberno Central, o Ministerio dos Asuntos Exteriores, que delega ese tema nas comunidades autónomas. Entón, tú firmas un contrato básico con a comunidade autónoma e despois a comunidade autónoma externaliza a gestión, chamas a SECAI, son unhas intermediarias, non? Bueno, pois a nosa deu en quiebra. Houve quedarnos a nivel nacional 80 e pico familias sin o neno. O primeiro neno de Burkina Faso que veio para Galicia foi Dani, e depois veio unha nena para Vigo e cortaron o tema. É que eso son os sentimentos da xente, en plan... Sí, non, ten que ser moi duro. É duro, é duro porque además estás desexando ir e non... O proxecto de vida. 5 anos, non? É un proxecto de vida, claro que sí, non? E depois, bueno, e unha responsabilidade. Claro.
porque me dicían o típico, non, vai a favor que lle fixestes, non é ningún favor, vamos, o favor é mutuo, Claro. Nos veunos de maravilla, bueno, e además, ahora mismo é, Claro. E é unha adopción firme, quero dicir, non é como cando acolles, non? Un acollemento, é unha adopción firme que non é fillo teu, a todos os efectos, non? E, bueno, unha maravilla. Que quere ser Dani de maior? Unha semana de cada cousa, non? Pero, bueno, gustalle as matemáticas, a mãe é profesora de matemáticas, entón gustalle as matemáticas, sí. Pero, bueno, unha cousa que lle guste, pois, é a realidade. Non xoga o fútbol ou o baloncesto, sí? Xoga o fútbol, sí. Leva un mes coa perna escallolada. Tuvo un desgarro na rótula xogando con SD en Avilés. Pobre. Sí, está o hombre aí coa perna estirada. Bueno, anda, que se recupere. Sí, quedalle 2 días para quitar a escayola, pero estuvo un mes con a escayola, desde a ingle hasta o tobillo, Que incomodidade, pobre. É inquieto, é todo... Home. É un balín, casi unha bala. Con esas idades encima. Sí, pero ben. Iba a decir, o mellor sale como o pai, que quería ser veterinario, ao final, no, bueno... pero o das matemáticas leva, sí, gustalle, pero, bueno, a ver, aunque non se sabe. É moi novo todavía. Que seña boa xente, que é o máis importante. E, pois, é moi sociable, fala con moita xente, pois, conoce o cativo non tanto como o pai, porque o pai é conocido en Ribadeo, pero por ben e por mal, Eu non deixo a nadie indiferente, eu son sempre a favor e en contra. El, bueno, no momento eu creo que en contra non ten a nadie, pero é moi sociable, fala con moita xente, conoce a xente, non? Que ben. Sí, saluda a todo o mundo, ben. Iso sí que parece ao pai, sí. Tomaremos un cafetiño antes da ronda rápida, non? Sí, hai que darlle un pouco ao Coffee Urban Roasters que temos aí na despensa. Moi ben. Que, dende logo, que non falla. Bueno, imos coa ronda rápida. Veña logo. Esta ronda para que contestes rapidamente co primeiro que se che veña a cabeza. Boa. Vale? Un recordo da tua infancia. Un recordo da miña infancia, pois estar un día na calle Antonio Otero e estar mirando para o chan e pasar os alumnos que viñan para Castropol, empuxáronme e quedame esta marca que teño aquí, de caer contra o bordillo da acera. Un lugar ao que sempre volves. Eu en Ribadeo, como a moitos sitios de Ribadeo. Eu son ribadense, aínda que non nacín aquí, son ribadense de pura cepa. Onde naciches? Nací en Lugo, meus pais son de Lugo, viví os 4 primeiros anos da miña vida, pero, bueno, teño toda a familia, teño en Lugo. Aquí tiña a miña mãe que morreu, ten meu pai, e non máis. E a miña muller que é de Villalba, que trouxe sempre aquí para Ribadeo, e Dani, que veu de África. Un non é de onde nace, sino de onde pace, non? Bueno, con 4 anos, son 60 anos en Ribadeo, e además quero ser ribadense, Unha manía. Teño moitas manías. Non sei, a perfección, enfádome moito cando non... E non son, despois eu a nivel personal non son nada curioso, pero, bueno, gústame que todo funcione o máximo posible. Algo que che aburra moitísimo. Algo que me aburra moitísimo. Poucas cousas me aburren, de verdad que non teño unha cousa que me aburra moito, non. En serio que non. Non, porque estou sempre en actividade, eu non teño nada que me aburra, en serio. Un libro que recomendes? O amor nos tempos da cólera. Mar ou montaña? Mar. Política de antes ou política de agora? Política de antes, sin dúda ninguna. Os políticos falo xa a nivel alto, non chegan nin a sola dos zapatos aos políticos que había antes. De todos os colores, Non, que va. Que cambiarías do goberno de Dani Vega? Non cambiaría nada, creo que están facendo ben, e non cambiaría nada por unha cousa, porque é responsable de todo el para ben e para mal, o sea, fixo ben, é alcalde, e no momento en que se relaxe, como relaxamos nós cando estamos no goberno, pois a xente moi lista, afortunadamente. Un titular sobre Ribadeo que che gustaría ler? É que xa os leo e é a realidade, o sea, Ribadeo é o centro neurálxico dunha comarca moi grande, entón, non sei, é que eu non lle vexo nada malo ao Ribadeo, en serio. Ti que opinas do término capital asturgalaica? Home, ser moi... Eu prefiero que seña, a ver o que digo, non? Se o centro neurálxico dunha amplia zona, que digo sempre, entre Navia e Viveiro. Soas a mellor. Más discretiño. A ver, capital asturgalaica non, a ver. E de verdad que máis hai polémicas que son, vamos, non teñen sentido ningún. Nosotros no Concello sempre, no goberno falábamos da ría. Nunca, jamás, eu teño a miña opinión, lógicamente. Pero teño a miña opinión fundada.
porque eu son de historia e máis ou menos teño claro, non? Pero vamos, non hai... O sea, ti es de Ría, non Ría de Ribadeo. Non, eu prefiero utilizar Ría, son de Ría de Ribadeo, pero non, eu non entro en polémica, Claro, pero históricamente como... A ver, normalmente as rías levan o nome do primeiro asentamento poblacional, e punto, e non hai máis volta de folla. Pero que tampouco hai que rivalizar con nadie, nin con... Eu fago como a ti, porque son mitad de Ribadeo, mitad de Asturias. Entonces, non quero ofender a ningunha parte da familia. Pero é que sabes que pasa? Son polémicas estériles. Se hai xente de Ribadeo vindo en Castropol, ben deitamos da xente de Asturias en Ribadeo. Ben deitamos, sí. Ben deitamos da xente de Asturias. Eu viví, claro, teño moitos anos. A hostelería. A hostelería mellorou o 500%. A hostelería e a restauración en general, non? Pero botadlle un vistazo os cociñeiros, os dueños son case xente de Asturias. Quero dicir, é porque se poñen aquí. Porque saben que isto é un sitio que tira, pero non podemos vivir de espaldas a Asturias, nin queremos vivir de espaldas a Asturias. Que va. Estamos no córner de Galicia, pero temos o aeropuerto unha hora, temos o AVE unha hora. Que máis quixeran algúns que ter... Os de Viveiro, por exemplo, que máis quixeran que ter o aeropuerto e o AVE, non? Quero dicir, estamos sin ánimo de... non tiña nada contra Viveiro, ni moito menos, non? Pero quero dicir que saco da casa, eu traballei na Coruña 4 anos e medio, vindo todos os días. Sí, non, era unha locura. Pero iba a autovía. Sí, sí. Leva máis ou menos, pero bueno, por lo menos vas... Sí, claro, Tuve que ir a Ourense fai pouco a unha feira de... Pois tuve que ir por unha carretera infernal. Xa de baches, non? Pero bueno, capital é moi, non sei, un pouco fuerte. Pero o centro neurálxico, sí. Feijóo ou Ayuso? Feijóo. Son de Feijóo, eu creo que é un... Dicen que se lleva en grande Madrid, a ver, é diferente, Madrid é diferente, e depois ten que pelear con Ayuso e con... Pero bueno, son un bon tándem, eu non me parece... En Madrid teño moitos amigos que están encantados, a nivel xeral, lógicamente, habrá outros que non, pero a nivel xeral están encantados, pero Feijóo. Martín Graña ou Pablo Vizoso? A ver, Martín Graña é máis novo, pero parece máis político, quero dicir, Pablo eu conozco, fui alumno meu no instituto, ademais, e Pablo, a ver, cando sorprendeume no debate, eu fui a un debate, eu vou todos os debates, sorprendeume positivamente. O día que houve debate con Dani, con os outros candidatos, non pensei, a ver, estaba moi eclipsado, a ver, a figura de Fernando Suárez eclipsaba, pero non porque quixera ele eclipsar. A ver, é un tío que arrasa, non é unha persona que ten moito dominio da situación. E pasaba máis desapercibido, non? Depois, a ver, eu conozco a Pablo, eu teño unha relación personal, non son un amigo dele, pero é dicir, que o conozco e é unha persona que me parece boa xente, non? Pero non, son distintos. Máis político pareceme Martín Graña, ten ganas, quero dicir, vai cometer errores e acertos, como a todos. Sí, como pero todos. Bueno, pero está ben. Está ilusionado, que é importante. Sí, claro que sí. Comentábamos que trouxeches moitísimos concertos a Ribadeo como concelleiro. Sí. Con cal de todos quedarías? A ver, son moi distintos. É difícil, ademais, que tes moita variedade. Eu conto sempre, bueno, entramos no ano 95 e Sabina, Joaquín Sabina foi un éxito. De eso ainda fala a xente. Sí, non. Era un concerto que se chamaba Esta boca es mía, era unha gira que tiña, eran uns labios grandes, unha boca. E despois viñámonos arriba ese ano, non traxemos a Sabina e traxemos os sabandeños, que os sabandeños, que claro, sendo concejal de cultura, des que tocar todos os gustos. Sí, claro, desde logo. E, bueno, daquela era Joaquín Sabina pa xente mozos e os sabandeños pa maior, quedaban como mellor os máis novos, non sin nada, non? E o ano seguinte, acórdome como se fora ahora, sacaba Presuntos Implicados, sacou un disco, non? Entón, eu nas clases no instituto preguntaba aos rapaces, as dous opcións que tiñamos eran Presuntos Implicados ou Amistades Peligrosas. E ganou Presuntos Implicados. E tuvemos o fracaso máis grande da nosa historia. Vendimos 313 entradas. Se lle hubiéramos regalado o disco novo a cada un dos 313, hubiéramos a E ganabais, sí. Creo recordar que, a ver, eu cando falo, un concello non pode despilfarrar cartos, vale? Pero costounos Joaquín Sabina 9 millóns de pesetas daquela. Non sei se sodes moi novos, se facedes o cambio a euros, non? 9 millóns de pesetas era un diñeiro moi grande, non? Recaudáronse sobre 5 millóns e medio. Non se perderon esa cantidad. Para nosotros era unha inversión das 3.000 e pico persoas que viñeron ao concerto, cenaron, tomaron unha copa, un viño. O Concello ten obligación de generar vida, con control, lógicamente. Se gastas 1 millón de euros, e 1 millón de euros non gastas, non pode decir, se gastas 50.000 euros e non recuperas nada, pois non pode ser. Podes gastar unha vez. Pero hai que dar vida, hai que generar vida, e nun Concello como Ribadeo, que é o sector servicios, a hostelería, pois, vale, hai que... Bueno, pois ese ano
perdimos 5 millóns e cambiamos a tocata. Decidimos a apoyarnos o Xacobeo, tamén estaba empezando o Xacobeo, con uns concertos impresionantes, pero impresionantes. E depois metimos como música folk. Pasaron por aquí todos os grupos folk, Viñadoiro, Luarna Lubre, todos os grupos folk na calle gratis, sin entrada ni nada. E demos unha volta. Empezamos co Festival de Música Clásica, que agora presumía o bloque de que tiña un festival. Empezamos nós con un nivel impresionante, pero gracias sempre hai, a parte dos cartos que pon o Concello, a Xunta, o gestione o alcalde, non? Sempre hai algunha persoa no medio. Persoa, mar por medio era John Rutherford. El manejaba a marioneta e eu era o títer, non? O que facía o traballo, pero realmente era Gamallo Fierros, pois aquí organizouse o centenario da Amaso, non? Estou falando de cousas moi diversas, pero de un nivel impresionante. Claro, a nivel cultural, dende a túa concellería, foi completísimo. Pero foi unha época, a ver, ahora mismo nós vamos ao Concello e somos, afogamos, porque non ten nada que ver, non ten nada que ver. Os tempos cambian para todo, claro. Pero bueno, había programación cultural, era envexa de é verdad, pero non é porque seña eu, non, digo en serio, pero era envexa da zona, non había teatro profesional, empezaron a criticaban porque viñan 10 personas ao teatro, gastando 300 ou 400 mil pesetas nunha obra de teatro profesional. E hoxe a xente ve o teatro porque se seguiu mantendo a programación. E falando de que os tempos non teñen nada que ver, que opinas do uso das redes sociais en política? Porque fai uns anos sería impensable e hoxe por hoxe é algo casi fundamental. A ver, estar ao día, eu creo que son inevitables hoxe, ben usadas, non? Pero pasa que, bueno, depois, como non sabes, ahora con inteligencia artificial tamén... É un peligro. É un peligro, sí. A ver, se usas tú e non alteras ou non aparecen cousas raras polo medio, a mí non me parece mal. E é que estar cos tempos. Todo o mundo está utilizando, Pero o que non me gusta é que utilicen para meterse, para insultar e esas cousas. Sigues a alguén que crees que as utiliza ben? Bueno, das redes son un zote, pero bueno, teño Facebook e sigo xente, procuro escoitar, incluso de xente que non pensa como a min, non? A ver que dice, a veces enfádome, incluso na televisión, por exemplo, hai cadenas de televisión pero que son masoquista, que as vexo, e acabo cabreado sempre. É importante saber o que se fala por aí, sí, claro. Pero acabo cabreado e non pode ser, porque sempre é o mismo. O mismo dirán das outras cadenas, ou xente que pensa diferente, non? Pero, a ver, hai cadenas que son, non sei, eu creo que nunca estuvo tanto ao servicio dun goberno, algún medio de comunicación, insisto, seguro que os do outro lado dirán que as outras, pero eu creo que nunca, ou mellor non o percibía eu tanto, non? Pero, bueno, as redes son boas, é igual que a utilización da xente, os cativos que utilizan os teléfonos e as tablets, e, bueno, ben utilizadas, me parece... Sí, todo ben usado. É que non queda outra. Se volveras atrás, repetirías en política? Repetiría en política, se non estaría 24 anos de concellal, intentaría... Poquinho menos? Non. O máis? A ver, eu estaría o mismo, pero eu son, a mí encanta a política. O que me gustaría ser diputado e non quedarme ser concelleiro. Bueno. Insisto, repito, eu son tan bon como algún diputado do PP pois, para o ano igual tes máis tempo. Non teño interés agora, acabou, ahora non. Dixésteme se volvía atrás, pero como hai posibilidade de volver atrás, non. Bueno, pero cara a futuro? Non, eu creo que non. Teño a mesma edad que Feijóo, podía ser a mesma edad que Feijóo. Ai, eu non digo nada, da miña tempo. Falando de Feijóo, quen vai ser o próximo presidente do goberno? Feijóo. Tú crees? Vamos, ten que ser. E a ver como explico isto para que non se sentan ofendido. Ten que ser, porque, a ver, pero que non fora Feijóo, ten que ser, é que non pode ser de outra forma. Está pasando... E crees que como candidato nacional o está facendo ben? A ver, antes comentábamos aquilo que si Madrid e Viña Grande, non? Cando Madrid, a ver, ten sempre os varós, o que chaman varós os que son os presidentes autonómicos, non? Presidentes dos partidos, que a veces non coincide co presidente do que é a comunidade autónoma, non? Tens que lidiar, o sea, que pasa? Que el viñeron a buscar. En Galicia impecable. A mí Rueda, por exemplo, sorprendeu-me positivamente. Eu pensei que era de outra forma. Parece máis cercano a xente. Feijóo un bon xestor, pero vexo máis... E depois ten cousas, non? Así como... Non sei, así... Gestos, non? Que parecen... Máis altivo. Sí. Eu teño sorte, tuve un trato personal con ele, tocoume en moitas ocasións, non? Pero, bueno,
Rueda é diferente, non? Pero, bueno, vai ser o presidente, sin duda, porque ten que ser, é que non pode ser, non podemos estar, non podría ser. Bueno, nas urnas nunca se sabe, eh? Sí, evidentemente, claro que sí, claro que sí. Pero é que están pasando cosas que o mellor que os vemos os que somos de Feijóo, están pasando cosas que nunca pasaron, que é igual todo, que non vou a pactar con non sei quen e non sei que, eu creo que non se fixo eso. Igual tampouco foi necesario facelo, porque non había que para manterte no goberno daquela había dous partidos grandes e, bueno, pactabas con PNV e con Convergencia e, bueno, pero, bueno, non sei, que ten que ser, ou ten que cambiar moito, non? Chegamos ao final, non, Antía? Eu creo que sí. Se non queres contarnos nada máis. Sí, sigo por mí. Non, sí que contartes. Sí, seguro que sí, seguro. Bueno, xa debemos de levar da bondo, faslle a pregunta que nos caracteriza. Veña, en que momento da tua vida quedarías aquí e agora? En que momento da miña vida? Teño moitos momentos para quedar, non sei exactamente, que non... Esa pregunta é moi difícil, pero é que, non sei, igual que... Eu teño unha banda sonora, por exemplo, da miña vida. Sí? Sí, teño unha banda E sonora. cal é? A canción de Louis Armstrong, esta da vida, de verdad. Que bonita. A mí gustaría, de verdad, moitas veces me imagino, pues, a ver, son cousas de cabeza, no que me dicen, ¿no? Pues pasar episodios da miña vida con ese banda sonora de películas. Que bonito. Pois sí. Non sei, Pois sí. E depois, a ver, que foron, teño tantas cousas, a máis reciente, pois eu que sei, pois o día que fun a buscar a Dani, eu que sei. Claro. A nivel profesional tuve eu sempre disfrutei traballando, quero dicir, tuve sorte tamén, é verdad, que bueno, pois tuve en sitios, no instituto disfrutei, de xerente comarcal foi posiblemente un dos que máis disfrutei, porque era un traballo estar sempre en contacto con xente, apoiando empresas, o sea, moi ben, non? A peor época foi, tuve que ir a Coruña 14 e medio todos os días, pero, bueno, a ver, o mellor se me teño que dar con, bueno, pois con o día que conocimos a Dani na casa, que nos foi un antes e un despois con moita diferencia. E depois esa parte laboral, e, bueno, eu creo que non teño queixa ninguna, quero dicir. Bueno, quedamos con Dani. Sí. Non, porque quero dicir que eu, na miña vida non teño, a ver, tes momentos mellores e peores, pero é que non teño ter queixa de nada. Sí. No, A dende nivel logo. familiar, a nivel profesional, non ninguna queixa. Bueno, e agora, como se estuvésemos no programa de Broncano, De Broncano, sí. que nos trouxeches aí? Bueno, pois trouxemos dúas cousas. Para que me fades un pouco de propaganda, e como é a última etapa, trouxemos A bolsa chulísima. a bolsa, Está chulísima, guapísima. para que tomedes o café mellor. Caramba, Oi, Traigo Que chula. O kit oi, completo. que bien. o kit Pedro Murias. Pedro Murias. Eso para o café do... Para o café ben do maravillosamente. Coffee Urban. É o kit completo, O kit Ai, mira, completo de Pedro Murias, isto e a bolsa, non? vai nos vir moi ben isto. Que maravilla. E despois xa un pouco en plan máis distendido, non? Pois son outras das miñas pasións, non? Para que poñades por aí que Bueno, que bonito. a bufanda da Peña Atlética Lucense, que son directivo. Ostras, que bueno. Eso poñémolo aquí. Pois sí. E que o día da final da Copa do Rei, pois vamos a celebrar en Ribadeo, no Colonial, pois un encontro de toda a Peña da provincia. Que Que bueno, sí, señor. E a bolsa, claro. Que guai. Bueno, pois Pois moitas graciñas, gracias, que Valín. pasada. Esperemos que o pasases ben No, aquí moi ben. compartindo este tempo con nós. Para nós foi un placer. Pois para min tamén, E, nada, xa cando falamos inicialmente, pois xa vos decía que non había problema, que había moitas cosas que falar. Sí, aquí temos Sí, sí. para rato. Moitas gracias pola túa xenerosidade e vémonos na seguinte. Pois perfecto, ojalá que nos veamos pronto, noutra como esta, vale? Moitas gracias.